Son estes días de moito traballo no sector hosteleiro, multiplícanse os eventos especiais e as ceas. A facturación destes días rolda o 20% da caixa anual. Andrea Otero. Sí, de feito, esta fin de semana é a que congrega o maior número de comidas e ceas de empresa polo Nadal, ao redor da metade das reservas totais de todo o mes. As enquisas din que a maioría da poboación vai asistir a estes eventos corporativos, pero que cada vez son máis os que teñen que pagar o prato do seu propio peto. Xa son máis da metade. E se falamos dos prezos que escollemos para estes menús, para as ceas e comidas de empresa, estaríamos falando de arredor de entre os 25 e os 50 euros. E tamén son cada vez máis as restaurantes e as empresas que piden un adianto por se houvese algún tipo de cancelación. O sector hostaleiro afronta días de moito traballo. Estamos en tempo de xuntanzas arredor de mesas servidas. Esta fin de semana e a próxima, na antesala do Nadal, son das máis demandadas para comidas con amigos e ceas de empresa. Preguntamos nun establecemento de Teo polo seu menú con máis saída. Menú de 55 euros, donde se compón de aperitivos, un primer plato, un segundo e un tercer plato, con sobremesa, viño, licores, café, todo eso. E baile, claro. Ir en grupo a comer ou cear sen reserva nesta época do ano é tarefa complicada. Moitos locais levan tempo completos. Os comensais apuran cada vez máis a palabrar mesa. Hai quen o fai con meses de adianto. Nós tamén solemos, cando facer a reserva para facela máis formal, pois pedille uns 30 euros de adianto por persona, para así garantizar que as persoas que veñan están reservadas, pois asistan á cena, claro. A campaña do Nadal é crucial para a hostalería. Pode supoñer entre un 20 e un 30% da facturación anual dos establecementos de restauración.